Un obxeto tan modesto como un tapón de plástico, sumado a moitos outros, tradúcese en solidariedade, gracias a colaboración dos lucenses a través do banco de tapóns. Parece unha insignificancia o tapón, pero, sin embargo, como se suele decir, un palleiro vai sofrendo palla a palla. e un tapón de un, un tapón de outro, ao final, só esta cantidad de tapos que levamos almacenados durante estes tres anos. Esta solidariedade reflíctese en feitos concretos. A sede del Progreso acolleu este benres o acto de entrega de dous novos talóns aos presidentes das asociacións de Nais e Pais de Anexa e as Mercedes. Neste caso, os beneficiarios serán 13 nenos e nenas os que se lles financiará xantar nos comedores escolares. En total, máis de 5.000 euros obtidos da reciclase de 25 toneladas de tapóns. Nos deron sobre 2.000 euros que, vai, o que se vai dedicar para dar de comer a tres nenos Eh, que vimos que tiñan necesidades, como estes anos atrás, e, eh, bueno, pues un, un pouco seguir a nosa tónica de intentar axudar a todo o neno que está no centro para que, um, polo menos, coma. Este ano, con estos 3.000, eh, temos pensado becar a, a 10 nenos. O que facemos é, é, o precio do comedor son 80 euros, entonces con isto o que pagamos é a mitad. Tapón a tapón xa se reciclaron máis de 100 toneladas depositadas nos puntos de recollida, entre os que están todas as farmacias da provincia. A deputación, a través do seu parque móvil, é a encargada de trasladalos ao lugar de almacenamento para o seu posterior reciclaxe. Obviamente vamos a seguir colaborando con este tipo de causas humanitarias, ainda que creemos que nestes momentos na sociedade que vivimos no siglo XXI non deberán facer falta este tipo de iniciativas para poder darles de comer aos nenos. Non? Eu creo que as administracións, non digo, digo ninguna administración en particular, nos deberamos poñer de acordo eh, que estas situacións pois, non pasaran. Dende que en 2013 os pais de Uxía recibiron o primeiro cheque, neste caso para a prótese da man, xa se entregaron un total de 12 talóns por un importe de 22.000 euros.